Moi bons días a todos e a todas. Espero que se escoite ben. Moitas grazas pola presenza nesta sesión da Real Academia Galega, sesión solemne e pública na que recibiremos ao noso compañeiro da Academia, académico de honra, Takekazu Asaka, que agarda na entrada a que os dous académicos máis novos, Anxo Angueira e María López Sández, o acompañen ao interior destas instalacións. Moitas gracias, repito, a todos. A mesa hoxe está un pouco minguada porque as nosas compañeiras Marilar Alexandre e Margarita Ledo non poden asistir por razóns profesionais que as teñen fora de Galicia, pero mandan un cariño especial a todos e a todas, e moi especialmente a Takekazu. Pola miña banda, lembrar que, como sempre, a todas as persoas que o desexen poden asistir á retransmisión en directo deste acto a través da web da Academia e tamén estamos asistidos pola linguaxe de xordos que nos acompaña sempre nos actos da institución. En primeiro lugar, ten a palabra Enrique Monteagudo, como subsecretario, que dará lectura á certificación do acordo en que se determinou a celebración da sesión de ingreso de Takekazu Asaka. Bo día. Enrique Monteagudo, secretario en funcións da Real Academia Galega, certifica que en sesión ordinaria celebrada polo Pleno desta Corporación o día 28 de outubro de 2023 se adoptou, entre outros, o seguinte acordo: nomear a Takekazu Asaka académico de honra desta corporación. E en xunta da Comisión Executiva reunida o día 29 de febreiro de 2024 acordouse sinalar a data do 8 de xuño de 2024 para a celebración do acto de recepción da Real Academia Galega do académico de honra electo Takekazu Asaka, a quen lle responderá en nome da corporación o académico Francisco Fernández Rei. A cerimonia de ingreso terá lugar no Auditorio da Xuventude de Cambados ás 12 horas. E para que así conste, expido o presente certificado na cidade da Coruña o día 8 de xuño de 2024. Moitas grazas, Enrique Monteagudo. E agora, como é perceptivo, rogo aos membros de número máis recentes, que son Anxo Angueira e María López Sández, que se dirixan á porta e acompañen ao académico electo ata a sala. Moitas grazas, Anxo Angueira. A mecánica do acto seguramente todos a coñecen, pero vou na lembrar mentre os compañeiros reciben a Takekazu, que é a incorporación do futuro académico de honra, e logo a intervención, primeiro a intervención del e logo a intervención do académico Francisco Fernández Rei. Logo haberá unhas palabras do presidente e en eso consiste este acto académico. Ben.
A todos os presentes se agasallará co discurso, lóxicamente, do profesor Axaca e máis do profesor Fernández Rey, e teñen todos na man este desplegable, chamamos en termos editoriais un acordeón, onde se recollen algunhas dos poemas e algúns das cubertas dos libros aos que vai facer referencia os dous relatores. En primeiro lugar, pois, ten a palabra Takekazu Asaka, que dará lectura ao discurso de ingreso titulado Do poñente ao nacente, unha ollada desde Xapón á lingua e á cultura galega. Takekazu Asaka. Buenos días a todos. Excelentísimo señor presidente de la Real Academia Galega, señores y señores académicos, autoridades y amigos. El 29 de junio de 2023, en pleno año de celebración de Francisco Riego como profesor de letras galegas, el pionero de esta Real Academia Galega, proclamó académico de honor, para mí, nipo galego, que llevo más de 3 décadas estudiando milenaria lengua y literatura creadas en este Finisterre de Rumanía, difundiendo en el país de Sol Nascente. Y que desde años considero que la lengua propia de Galicia es mi segunda lengua. Ser miembro de honra de esta institución es lo máximo que podría agradecer de una tierra gente que también me acoge cada vez que borbo. Recibí una alegría inmensa en el momento de formar parte de la Academia en Cuba. Soñaron, entre otros, con Enríquez y Fontanera Leal. Para que en 1906 pusieron voz al ser este país, patria galega, Manuel Murguía y otros galeguistas. A mis primeras palabras no pueden ser sino de agradecimientos los señores académicos que tuvieron bien promover el nombramiento a toda esta corporación por recibirme o seu deseo. Descubrimiento de la lengua galega es el primer contacto con Galicia. En la década de 70, en Japón, no había casi ningún material sobre Galicia. Eso conocí un escromo de 1960 en las orillas del Sar de Rosario de Castro, que en versión japonesa del profesor Minoru Chona, en el trabajo de Heada Galega do 79, redactado por el profesor Makoto Hara de la Universidad de Tokio Gaidai. Esta universidad cuenta con una facultad de filología románicas, de la que forman parte del departamento de español, italiano, francés y portugués, por ningún de galego. No libro de japonés de literatura española para estudiantes universitarios mencionaban la cantiga Santa María y asistí a las clases de portugués del profesor Mineo Ikegami de la Universidad de Tokio Gaidai. Nera conocí la existencia del galego. Por otra parte, por guías de viajeros sabías del Camino de Santiago y también se tenía información de paradores de España, así como eslogans turísticos. Spain is different.
que acuñará a comienzos de la década de 60. De aquel era Ministerio de Información de Turismo, Manuel Fraga. Antes de vivir en Galicia, cuando en los años 77 estudiaba castellano en el Colegio Mayor Universitario de Santiago Apóstol de Madrid, conocí dos universitarios, Luis Carcedo de Pontevedra, Ramón Castro de Ferrol, con apellidos bien galegos, segundo el trabajo de profesor académico, Ana Bollón. Entre ellos hablaban galego o hablaban en tierra natal, pero no me acuerdo bien. Solo lembro que Luis fumaba siempre cachimba, como el profesor Constantino García. De aquella apareció el jornal semanal A Nuestra Terra. Compré por curiosidad. Cuando vi un kiosco de Plaza de Cibeles, sorprendió-me muito que não estivesse escrito no mesmo idioma que outros jornais espanhóis, ABC, El País, etc. Hoy el primer contacto tive en galego escrito. Una vez que volví a mi tierra, a Japón, puse en contacto con Jean Carvalho de A Nuestra Terra. De algunas veces colaboré en la columna de cartas lectores. Al racconto de una página de este semanario, atopé una publicidad de Editorial Galaxia, a quien envié una carta para mercar libros galegos. Entre ellos, Diccionario de Franco Grande, Gramática Elemental de Carvalho Carrero. En aquella altura, yo no sabía de la existencia de manual galego en 3 volúmenes que publicara el Instituto de Lengua Galega a comienzos de la década de 70. Después de hacer un pedido a Galaxia, recibí una carta cariñosa de Jaime Isla Couto. 2 meses tarde, llegó un paquete de libros vía marítima a mi casa de Tokio. Fue mi primer contacto con esta editorial. Comunicamos por escrito varias veces. En aquel tiempo no sabía quién era Isla Couto. En el año 89, durante mi primera estancia en Galicia, llegué al local de Galaxia, Rua Reconquista, número 1, de Vigo. Por fin pude conocer al señor Isla Couto, también a Carlos Casares, José Manuel Sostuyo, amigo mío. Los años que siguieron, cada vez que me acercaba a editorial, don Jaime convidaba a jantar peixe no restaurante Alfándega de Vigo. Falábame cultura y economía galegas. Con Carlos Casares, cuando visitaba Galaxias, gozábamos de charla no café Maracaibo. En una lembranza afastada. Aquella primera viaje a Galicia tuvo lugar en septiembre de 89, siendo profesor titular de castellano, Universidad de Tsunajiku de Tokio, para asistir al 19º Congreso Internacional de Lingüística y Filología Románicas, que celebró la Universidad de Santiago de Compostela, que contó el académico Ramón Lorenzo, con el secretario o responsable del comité organizador. Este congreso fue para mí una buena ocasión de conocer a fervosa lengua galega, pues asistí casi todos los relatorios de sección Stato, dedicada íntegramente al galego. Interesóme mucho los temas de filología galega, por ser una lengua europea, minorizadas. Un día hubo un descanso en la sesión de trabajos para hacerme precioso percorrido desde Santiago vía Cambados, aquí, Illa de Tocha, hasta Vigo. Una excursión marítima por aguas de mar, cantado por Martín Kodax. El congreso fue una experiencia muy satisfactoria, pues permíteme saludar de los estudiosos galegos y también figuras de romanísticas como Coates Bardinger, Giuseppe Tabani, Ivo Castro o Ramón Lorenzo. En el último día topé un artículo con error del periódico El Correo Gallego sobre los especialistas que acudimos al evento. En el artículo decía que al congreso asistieron romanistas europeos y americanos, pero entre ellos también asistimos 5 romanistas japoneses. Para intentar que se enmendase, fui a visitar editorial de periódico, de aquella en la Rua Pregunteiro de Santiago.
Perguntei para o autor que artigo para que corrigir seu erro, mas não encontrei. Por casualidade, conheci na sala de redação o jornalista José Luis Branco Campagna, que me fez uma entrevista por sua coluna A Nossa Gente, el Correio Gallego. E logo convidou-me a seu programa Parlaloido, da Rádio Nacional de Espanha, na Rua El Sarén de Santiago. Falei do Japão, de meu estudo de língua grega no meu país. Posteriormente, escrevimos várias vezes. O ano seguinte, o dia de São Valentim de 1990, apareceu o meu nome na coluna de A Nossa Gente, da Jornal Compostelã, onde Branco Campagna animava-se a que me escrevissem cartas. Os últimos dias de fevereiro, chegou-me muitas cartas de amizade à minha casa de Tóquio, desde Galícia. O verão deste ano, percorri em Galícia. Fiz um mundo, quilômetros em Castromir, Freire ou Monbus, para saudar os amigos galegos ou conhecer as paisagens naturais. 2 anos mais tarde, a empresa de autobus Castromir começou a agasalhar os viajeros dos contos de Castromir para lermos durante a viagem. Foi boa coisa para passar tempo. Li contos de Manuel Maria, Suso de Torro, Marina Majorar, Ursula Heinz, Ferro Rivar, Dario Schoncabana, Alfredo Conde, Manuel Rivas, Jesus Rabade, Paco de Riego, Basilio Osada, Claudio Rodrigues e Carlos Casares, e Anton Fraga também. Do extremo do Oriente, fiz encontro com a língua e cultura galegas. Primeiro. Curso de galego para estrangeiros. No ano 90, visitei de novo Santiago de Compostela para participar na terceira edição do curso de verão de língua e cultura galega para estrangeiros espanhóis fora de Galícia, organizado por Instituto de Língua Galega da Universidade de Santiago de Compostela e a Real Academia Galega, que dirigia Manuel Gonçalves para assistir aos cursos e apresentar a solicitud de nível elementar, pero responsável puxou-me a nível médio. Daquela não havia superior. Daquela eu publicara no ano 84 na revista linguística, no artigo escrito em castelhano, Empregos de infinitivo personal em gallego moderno, que posteriormente aparecia citado na gramática galega Galaxia 86. No verão de 91, matriculei-me no nível superior dos cursos e assisti ao seminário de galego, gramática galega e literatura galega moderna, e galego oral, galego estándar, que impartiram os professores da Universidade de Santiago de Compostela, José Luis Regueira, Jesus Saranto Monteiro, Francisco Rey. Experimente nos anos 93, 92, 93, volvi a participar nos cursos como ointe. No seminário de Alonso Monteiro sobre literatura, foi a primeira vez que ouvi falar clássicos como Eduardo Pondar, Curro Henríquez, Ramón Cabanillas, Celso Emilio Ferreiro. Sobre Rosalía, conheci a escola japonesa em La Orilla de Sar, também algum poema em galego. No seminário de Fernando Rey, descrevi o mapa dialectal galego. Pude escutar falar de Fefinhãs, onde nasceu Ramón Cabanillas. Por grabação, tradução, entendi geada galego perfeitamente. Amigo, jareo, pijo, chear, etc. Suben das artes do léxico do marisqueio na Ria de Arousa. Resultou-me muito curioso. Nesta ria, se nomeia-se como adjetivo japonesa e japônica. Uma mexa que, segundo o dicionário desta academia, é muito semelhante à fina, da que se diferencia por cuncha ligeiramente, mais arredondeada, mais escura e mais amarela, no interior. Cores rodais, muito marcadas. Na Casa Lopes de Ilha de Arousa, japonês comeu a mecha japonesa de Galícia. Para chegar às paisagens ou monumentos, mesmo na gastronomia, foram muito valor de expressão de fim de semana dos cursos. Lembro com agrimoso de fizemos Costa de Morte, a Corunha, onde estivemos na Torre de Hércules, na sede da Real Academia Galega. No interior de Galícia,
a visita à cidade de Lugo e a sua muralha. No mês primeiro, encontrou com Galícia a sua cultura, arte moderna. Encantou-me o quadro de Urbano Gris, surrealista de pintor de mar, que me recomendou a amiga Cecília Pereira. Uma bela pintura enorme dele no Café Roma, de Corunha. Sobre a gastronomia, gostei muito caldo grego, que é muito parecido ao nosso miso-shiro, sopa de soja. E também foi um descoberto daquela extensão de bobinho ribeiro, godejo e, sobretudo, arbarinho. Visto desde minha cultura japonesa, já desde meu primeiro encontro com Galícia, apreciei a cultura desta terra, sobretudo a sua gente, por parecer-me reservada, silenciosa, trabalhadora e amável. 2. Andorinha estival. E depois do curso de galego, praticamente todos os verões visitei e sigo visitando Galícia para trabalhar sobre aspectos de língua e literatura. A vez que para conhecer novos lugares, comarcas, a sua gastronomia, nova gente. No ano 91, pude saudar Isaac Dias Pardo, o jornalista Perfecto Conde, na Galeria Salgaderos de Santiago, que nos apresentara as dependentes de tenda, Cristina e Sagrario. Esta galeria era um lugar de encontro, onde conheci muitas pessoas, Paparolo, José Viçoso, Diego Bernard, Luís Marinho, Miguel Ángel Fernandes, Luciano Boneira, Natalia Graner, Marusha, a mulher de Sussuane, Nélia Viras, Antônio Lopo, Alberto Permei ou José Manuel Beiras. Quando visitava a Galeria Salgaderos, Dias Pardo sempre me convidava a jantar Iggy, de São Marcos. Mientras comíamos, sempre paella a galega. Charlábamos muito sobre a cultura galega, com o amigo Perfecto Conde. Conheci a com o amigo Perfecto Conde, conheci a Ponte Nova, a sua terra natal, a Ribadeo, outros concelhos de Lugo, como Quiroga, Fregosa de Couleiro. E amigo acadêmico Antônio Santamarina. Também me levou à sua terra natal, para que pudesse apreciar a galego de São Martin Suarna. Assim como dos ancaras de zona de Eonávia, o que me permitiu escutar formas orientais como Cuso, Cusa, Foira. A vez conhecer o paisaje de alta montanha de Lucense, Astúrias, galegofonas. Na comarca de Rías Baixas, tive a oportunidade de percorrer com verões de Vila de Arbarinho, Cambados, desde 89 até agora. No ano 92, para visitar Passo de Ferrinhans, e depois entrei no restaurante Vilinha, onde nasceram Cabanillas, hoje achegada a Vila de Cambados. Em palavras de poeta, para jantar e provar o arbarinho. A carta do restaurante não estava escrita em galego, senão em castelhano. Por quê? Cambados é um lugar turístico. Pensei, se os turistas estrangeiros não entendem o galego, talvez por isso a dona puxa o menu só em castelhano. Porém, considero que os turistas não galegos devem fazer-se visível que em Galícia há uma língua própria, e cooficial com a do Estado. Bastantes anos depois, volvi a pisar o Passo de Ferrinhans, também esse bosque urbano, numa visita exclusiva para mim. Para amigo acadêmico deste rei, tive duas guias especiais, as irmãs Marisa e Ângela de Gil Penha, duas das herdeiras do Monumental de Passo. No ano 2011, conheci Dona Pitusa Vilar Cabanillas, neta fechada de poeta. O dia de apresentação de meu primeiro livro sobre Ramon Cabanillas, em japonês. No acto celebrado no Jardim de Biblioteca Municipal de Cambados. Essas serão também conheci a Luís Rey, cronista de Desterro de Saudoso de autor Bento Moreiro.
Investigación y difusión de lengua galega en Japón. Fruto de mi interés por lengua a comienzos de década de 90, publiqué varios libros para difundir el galego en Japón. En 93, Gramática do Galego Moderno, con el grabador de Carlos Macide en cubierta. Este libro es la primera gramática fuera de Galicia para estudiantes japoneses. Fue editado por la editorial Daigaku Shorin de Tokio. Siendo profesor de lengua castellana, cuando comencé a dar clases de galego para universitarios, explicaba ya a mis hermanos japoneses que era necesario aprender lengua de pueblo galego para entender su historia, cultura, gente. El alumnado del Departamento de Español aceptaba mi explicación y mostraba ser muy receptivas. En 94, guía de conversación, cinta grabada, con la obra de José Vizoso de Salgaderos, la cubierta. En 95, vocabulario básico de lengua galega, 2.000 entradas, con la obra de Isaac Díaz Pardo, la cubierta. Años después publiqué Las lenguas en España y Portugal, estudio de sociolingüística, nueva gramática galega, para alumnado japonés, con edición corregida aumentada, en 2018. Para ilustración de sus cubiertas de libros, pensé en varios temas de aquella mi amiga Maridori, que jura de me escribir una carta, día de San Valentín, en el año 90. Presentóme un amigo diseñador, Albert Permey, de Barrajobre. Entre dos, escuchamos un asunto muy representativo de Galicia, para llamar la atención a lectores japoneses. Desde el año 84 hasta hoy, estoy publicando artículos en las revistas de lingüística hispánica, Estudia Románica, y también en el anuario de Universidad de Tsudajiku de Tokio. Tengo escrito casi 50 artículos sobre problemas morfosintaxe, gramática, aspectos varios de galego actual. Mi último trabajo es Consideración sobre expresión verbal y el más infinitivo galego, 93, editado anuario de Bandita Universidad. Para rematar relativo a la lengua, voy a referirme a una de las particularidades sintácticas en galego, dativo de solidaridad. Es una forma semejante en japonés. En galego coloquial es muy frecuente el uso de dativo, que emplea cuando se quiere hacer participar intelectores, implicando afectivamente la acción o opinión expresada en la frase. A su origen está en dativo latino, que dijera esto también en nuestras lenguas románicas. Pero el galego eleva a su uso extremo, tanto por posibilidad de situación como por forma frecuencia de empleo. Ejemplos. Somos tres rapaces de Santiago. Ancha eche formigas culturales orientales. Estos arbariños son decambados. Es de cuerpo muy humano. En japonés existía omae-san como dativo o vocativo de solidaridad en el siglo XIX en el barrio de Baisho de Shitamachi de Tokio. Ejemplos. Ureshii janai ka omae-san. Estoy contento. Alegro se me contento. Nani shiro, mukou no yama kara kochi no yama made, omae-san, momiji de ippai de ne. De cualquier jeito dentro de aquel monte, hasta este monte, hay muito pardallo de colorido. Pienso que este pronombre de solidaridad está tan metido en la mente de galegos como estaba en aquellos japoneses del siglo XIX. No japonés de hoy prácticamente está desaparecido hoy el vocativo de solidaridad. El pronombre che funciona gramaticalmente como dativo en galego, vocativo en japonés. Emplearse o sea contexto coloquial de fala, de manera opcional, que por carácter tiende a establecer relaciones subjetivas de benevolencia entre los lectores. Literatura galega medieval. Joglar Martín Codas. No año 2009, el profesor académico José Alonso Monteiro pediu-me a traducción de 7 cantigas de Martín Codas, o japonés. Un año después, el Consejo de Vigo publicó las 7 cantigas de Martín Codas en 10 idiomas. En el año 2015, edité el libro
Shograr Martin Kodak, 7 cantigas amigos, con sede musicado por Ensemble Yuri. No limiar de este libro, 7 poemas de amor, escrito en gallego, siglo XIII, traducido en japonés, siglo XXI. Alonso Montero escribía, en Galicia, ainda hoxe, 7 heptasílabas poético, conmove o corazón de lectores existentes. Non sei se o Xapón, unha cultura tan distinta, o corazón dos lectores latexará coa mesma intensidade. En cualquier caso, consta-me que a versión xaponesa de Profesor Asaka está feita con rigor dos bellos filólogos, coa destreza de que coñece moi ben o galego de hoxe, que difire moi pouco o galego de Martin Kodak. A seguir, quero ler a vocês un verso de Martin Kodak en galego, en japonés. Minha hermana formosa, traedes conmigo a la igreja de Vigo, en un mar salido, e miraremos las ondas. 我が美しき妹よ、私と共においでください。ビーゴの教会へ。そこは荒れ狂った海、そして波を眺めましょう。2. Convite para las cantigas Santa María. Nos días de pandemia de COVID-19, trabajé sobre las cantigas Santa María no Japón, sin salir de despacho. Para la conmemoración de 800 años del nacimiento del rey Afonso X Sabio, hice un libro titulado Introducción de Cantigas Santa María no Japón, no nadar de 2021, o profesor académico Ramón Lorenzo, achigóme un limiar muy agrimoso desde Santiago de Compostela. El logo editorial Guinea Shobo, en gallego quiere decir Vía Láctea. Publicó primera edición en Japón, no Día de Reyes 2022. Para la segunda edición de este libro, aumentado y corregido con limiar de profesor también académico, Enrique Monteagudo. Contóse con la grabación de 7 cantigas marianas, interpretado por Ensemble Turbur de Tokio. La publicación fue el último día de agosto de 2023. La presentación de este libro compite para la cantiga Santa María, cubierta de José Bisoso. O concerto homenaje tuvo lugar en la Iglesia Luther de Tokio. Resultó un gran éxito, con asistencia de más de 100 personas. A Santa María dice que hay 7 gozos y 7 pesares en el mundo. Para mí, es un buen gozo. Voy a leer a continuación un verso de Cantigas Marianas. Cantiga Santa María 93 de Codes de Toledo. Que na Virgem ben servirá a paraíso ira, e daquelas um grande milagre. Vos quereu ao contar que fez Santa Maria por um monge que rogar, e sempre que ia mostrasse que vem em paraíso. Em japonês. 聖母マリア様に懸命に仕える者は天国に行ける。では、聖母マリアが行った大いなる奇跡を今、私は皆様にお話しします。天国にはいかなる善行があるか、聖母マリアにお示しになるように、常に祈願している修道僧にとって。Ahora, literatura galega moderna. Agora, queria falar hoje a vocês de 2 minhas traduções de 3 clássicos de literatura moderna, Rosario de Castro, Ushio Noboneira e Ramón Cabanillas. Primeiro, Ramón Cabanillas. Traduzi ao japonês a obra de Rosario de Castro, Cantares Gallegos, com limiar de César Alonso Monteiro. Foi no ano 2002 e 2009. Saiu a segunda edição aumentada e listada, com sede musical, que incluía 4 canções interpretadas por artistas nipoas, pianista Rika Nishikawa e soprano Miho Haga. Agradeço a estas amigas que colaborasen comigo en un proyecto. No prólogo del libro escribí así: con esta traducción tendí un puente literario entre Japón y Galicia. Cuido que os meus paisanos puedan entender a alma de Rosalía, por lo menos.
es decir, lengua de cultura galega a través de mi traducción. O traducir los poemas de Rosalía o japonés resultó-me una tarefa ardua. ¿Por qué? O galego y japonés son dos lenguas absolutamente distintas. Entre ellas no hay relación parentesco lingüística. Por eso comencé haciendo una traducción literal. Pero intenté también transmitir de mejor manera que pueden, por medio de mi lengua, el sentido de cada frase. Puedes compartir ahora unos versos de mi traducción de cantares galegos, de edición Anxo Angueira. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequeños, adiós vistas de meollos. No sé cuándo nos veremos. Sayonara, caballo. Sayonara, izumi yo. Sayonara, ogawa yo. Sayonara, 私の目の前に映る景色よ。いつ再び会えるかわからない。La televisión japonesa emitirse varias veces un programa titulado Camino de Santiago, noviembre de 23. La emisión publicará en NHK, emitir programa a televisión a Tierra de Galicia, en que se lee poema de cantares gallegos de Rosalía Castro, Adiós Ciudad Fontes, traducido por mí. Que yo saiba, era la primera vez que oí versos de poema de Padrón en la televisión de Japón. A mi segunda traducción de Rosalía Castro sería Contos de Miña Terra. Este texto editó en la revista El Avisador 1864. En casi 150 años después de salir de luz. Esta obra na minha versión japonesa, seguramente a primera en la lengua extranjera. No es el único conto en prosa. El cantor mostró ser beta de ser humorismo feiticeiro. O trabajo de traducción fue laboriosa. Pienso que necesita una lectura contextualizada, es decir, histórico-cultural, estructural y pragmática, para tener una idea clara del relato. Daquela no entendí bien algunas frases feitas en provario. Frases como, o maldito número de 3 veces des. O significado proverbio, voy sorto, ven se lambe. No año 2018, levei folhas novas à escola, a minha língua japonesa, o Akabashi. Para traducir esta obra tive muitas dificuldades, porque a língua da Rosalía é do século XIX, tem dialetismos, complicadas metáforas, tardei em compreender. Verter um texto em outra língua não é doado, pero com muitas ajudas a remeter a versão japonesa de Contos de Miña Terra. Outro aconteceu com folhas novas. Pois em a lírica compre afundar no sentido galego. Os contos debutam uma história, porém a composição lírica sendo muito breve, guarda muitas profundidades de pensamento, sobretudo folhas novas. Ademais, este poemario contém composições muito tristes. Eu não queria, naquela época, de mergulhar-me em textos que me transmitiram tanto pesar. Queria coisas que alegria. Pero acabei por decidir-me a traduzir. Mientras trabajaba nela, frase minha mulher Mariyuko Tezuka ao final de março. Tinha 60 anos. Senti-me corpo muito doloroso, que matam. Tal como escrevia Rosalía, assim com tristeza saudades, realicei a tradução de minha língua japonesa. 6 anos depois, sigo pensando que o fiz atravessando por ánimo parecido ao de Rosalía. Seguidamente quiero leerles un verso de Mayorongo, de edición Joyas Novas de Anxo Angueira. Mayorongo, Mayorongo, todo cubierto de rosas, para algunos tela de muerte, para otros telas de bodas. Mayorongo, Mayorongo. Juntos o cruto para mim, veio contigo a minha dicha, volveu contigo a fushir, japonês. Nagai 5月、長い5月。一面バラの花に覆われて、ある人には死のベール、他の人には結婚式のベール。長い5月、長い5月。私には短かった。私の幸せはお前と一緒にやってきた。そしてお前と一緒に去った。
Segundo, Ushio Moneira. Como ya dicen, conocen al poeta coreano Ushio Moneira no año 93 en la Galería Sargaderos de Santiago. De aquel entonces interesóme su poemario, Os Eidos. Encantóme su manera de poetizar na terra coureiro. E logo fui a visitar 2 vezes, amigo Perfecto Conde, a sua casa natal, Parada de Couleiro. Depois de conhecer Couleiro, entendi profundamente o que expressou Os Eidos. Durante muitos anos pensei traduzir ao japonês esta obra, até que enfim decidi fazê-lo, novamente a versão dessa verso em japonês. Suponho grande desafio para mim. Ante as dúvidas de algumas palavras, não me foi de ajuda o dicionário da Academia Galegas, pois o poeta coreano utiliza diacralismos léxicos, además de morfológicos. Enfrentei-me com a tentação de praticar idiolecto de autor, coisa que, por menos, pude transmitir-lhes aos meus compatriotas ambiente de terra coreana, junto com sua suavidade cótica, recogida em livro. A versão japonesa de Os Eidos apareceu em 2017 com Limiar Claudio Rodrigues. Através de minha língua española e porteiro do Sol Nascente, maravilhosamente este poema. Chove para que eu sonhe, watashi ga nemuru you ni ame ga furu. Este poema, com único verso, puntos suspensivos, finais para a reflexão. Lembro-me a versão de haiku japonês, tipo de composição poética que consta de 3 sílabas, 17 sílabas. A seguir vou ler o verso do poeta coreano. Fala tarde baixinho, o coração sente-o. Yugata osoku ni hanasu to, kokoro wa sore o hiraku. Terceiro, Ramón Cabanillas. Sobre Rosalía, no año 83, colaboré en la revista Gengo, con la traducción de un poema, Haz de cantar, pero de Cabanillas no tenía ningún conocimiento. Como ya indiqué, fue en el año 90, cuando asistí al seminario de literatura griega del profesor Alonso Montero. Primera vez que escuché el nombre del poeta Fifinians, sobre su papel de literatura griega século XX, por lo que compré empecé a leer su antología poética, Galaxia 83, con Limiar de Marino Donega. Desde entonces, todos los veranos visito Cambados para describir el escenario de lírica de Cabanillas. A veces gozar paisaje de amistad de gente amiga de Cambadesas. No 2011, editóse el librinho Cantata Ramón Cabanillas. Luego, 2013, editorial Ronsocia de Tokio publicó el libro Cantata Ramón Cabanillas, Galicia, Canción de Alma, cuya edición me encargué que tiene Limiar de amigo académico, Fernando Rey, a cubierta de esta obra del diseñador japonés Shigeru Usui, con quien faré el tema para que representar algo muy simbólico de Galego. No el libro atendese a la vida de obra Cabanillas, preséntase 18 poemas traducidos al japonés, junto con CD musical, con 8 canciones de texto de Zeus. A cargo de pianista Rika Nishikawa e da soprano Miho Haga. Después ela canta agora. No ano 2014, celebrou-se no Auditório Municipal Juventude de Cambados um recital homenagem a Cabanillas, no que esta artista nipoas interpretaram os poemas de debate de Fifinians, que figurava um CD musical de bandita cantata Ramón Cabanillas. O poeta cambadés tratou de soidade Morinha em versos no Desterro, Bento Mareiro, por exemplo. O cantar do que se areja, Senho de minha aldeia, versifica-se uma matéria que recolhe a nossa canção, Furusato, a terra natal. Penso que há este assunto universal que significa Morinha. No año 2019, traducí a Rosa de Folhas, Breviário de amor, a minha língua japonesa, 100 para fazer frente a numerosos trancos. Como me puso otros textos Cabanillas. Por diacrismos cambadeses
hiperreferencialismos, polimorfismos, además de sentido, metáforas, como se fiaba o pensamento. Traducir como já ensinarei é empenho difícil de levar a cabo. Contudo, no mês de fevereiro de 2019, centrei-me cheio nessa labor. Com muito esforço, pude arrematar a versão japonesa de Cancioneiro Amoroso de Cabanillas. Com aqui penso que pode achegar-se lirismo aos meus compatriotas. Esta tradução dediquei a minha mulher, Mariuko Tezuka, que morrerá no cancro do ano anterior. A tristeza de Lula de Sar, Cabanillas escolheu como título de verso de Rosalia. Apreciei meu coração. Na introdução do poemário Debate Campadez, diz que joyas muchas de uma rosa mocedades. Porém, a partir destas bibliográficas, Ricardo Carvalho Carrero considera que são textos escritos em uma época achegada à publicação e que é depurado dos sentimentos das expressões mais bem remite ao autor maduro e experimentados. Segundo Carvalho, o motivo fundamental da obra parece ser coita de amor dos trovadores medievais, que substitui saudades ou amor, termo que aparece com o primeiro terceto de A Rosa de Cem Folhas. Amor eterno, inquietude, por nos meus beijos doídos, carícia de saudade. Aiは永遠の精神的苦悩、悲しい私の口に郷愁の聖杯を傾ける。Também aparecer este termo no terceto de fecha do livro. Põe para a eternidade, no cariz da minha vida, as meras saudades. だから永遠のために我が人生の聖杯に郷愁の喜びを注ぐ。A começo de agosto de 2019, dias depois de apresentar a obra em Cambados, encontrei uma biblioteca particular de própria Cabanillas, denominado A Lima da Reida de Cem Folhas, 35, que dei a conhecer número 113, a Torre de Ouro. Trata-se de um quarteto de adjetivo saudosa, referido à ilusão, em verso segundo. Para cantar-te o canto enamorado, daquela ilusão doce e saudosa. Quando o meu coração já está enterrado, vivirá na fujinha de esta rosa. 甘美な郷愁を誘うあの幻想に恋する歌をあなたに捧げる。やがて葬り去られても私の心はこのバラの花びらの中に生きている。En marzo de 2020, editóse un CD musical homenaje a Rosa de Cem Folhas, con toda la composición de este poemario. Era opinião novo, a hora de decir, o rei tinha uma filha, no desterro, coração borboleta, tinha Rosa de Castro, Maiorongo, de Folhas Novas. O nosso concerto dedicado a este poemario amoroso tuvo que ser suspendido por a epidemia de COVID-19, mas ainda assim sacamos a segunda edição corrigida, aumentada deste livro, para vencer o andaço. Intentar celebrar um concerto Sara Masaka de Yokohama, em Cambados, no ano Jacobeo 21. Ao final do ano 23, celebramos concerto homenagem a Rosa de Cem Folhas no Auditório Municipal de Juventude de Cambados, no que todos os artistas nipões, Miho Haga, Kazumi Ogura, Kyoko, Ohashi, interpretaram 10 canções e textos Cabanillas. Esse mesmo ano apareceu a terceira edição com o poema saudoso A Rosa de Cem Folhas, coberta de desenhador japonês Yuko Ishioroshi. O relato relativo à poesia de Cabanillas com versos de composições Caminho Longo, A Hora de Decir, de edição José Maria Dobro e José Ramón Pena. São 2 poemas celebrados de fora de Galícia, merecem ser musicados a partir de Caminho Longo, a Ricardo Fortes. Já apareceu no coração, no começo da edição Bento Maraíro, publicada na Habana, no 1915. A Hora de Decir, conhecida como A Hora de Decir, depois de que Federico Mompou, que puxa essa música, por isso que ele encadeou a estrofa. Caminho Longo é, sem dúvida, um dos textos mais maiores
concentración lírica Bento Moreiro, con que Cabanillas modernizó lírica galega. Camino longo, camino da minha vida, escuro triste noite, triste escuro dia, camino longo da minha vida. この道、長い道、我が人生の道。暗く悲しい夜、悲しく暗い昼、我が人生の長い道。Difusión de poesía galega a través de música das artes plásticas. Para espalhar no Japão a língua poesia galega, tive a colaboração de diversos artistas no verão do ano 2004. Casualidade fichou que encontrei esse pianista Rika Nishikawa na Galeria Salgaderos de Santiago. Pois assisti ao curso de música em Compostela. Perguntei se quer colaborar no nosso país na difusão de poesia de Rosalia, de música com textos de poeta de Padrão. No primeiro concerto no ano 2008, na Kamansara Tachikawa, participaram de bandita pianista e soprano Miho Haga. Naquela estudava ópera Milão. Com as duas artistas celebramos em sucessivas ocasiões ciclo de música e poesia galega no Japão, em Galícia, desde há quase 20 anos. Com a finalidade de divulgar literatura e cultura galegas no Japão, organizamos actos e concertos musicais nas cidades de Tóquio, Yokohama, Kawasaki, Nagoya e Kyoto. Também estivemos no auditório do Instituto Cervantes de Tóquio, Dia de Letras Galegas 2012. El programa de este acto consiste esencialmente en una conferencia, lectura de poesía, audición de música galega, para que el público se ambiente. No inicio, acostumbré a tratar aspectos de geografía, de historia y cultura de Galicia. Mesmo día, gastronomía, también Camino de Santiago, para que el público pueda contextualizar textos públicos y músicas. Antes de poder interpretar la poesía de Rosalia Cabanillas, Martín Codas, la Cantiga Santa María, tienen que procurar la difusión momentos de mejor manera que explicar este sentido de cada composición a los artistas nipones con que trabajé todos estos años. Una vez que me aseguraba de que entendieron el contenido de versos, programamos junto con recitales, con concertos para divulgar nuestra cultura galega. Para las cubiertas de libros con diseñadoras con caligrafías impoas, siempre pensé en temas emblemáticos, con simbólicos galegos. Porque en la cara del libro intento que ser registrado algo de significado, esencia de identidad de galegas. Estoy bien satisfecho del trabajo de edición de libros sobre Rosalia Cabanillas, Novoneira, Martín Codas y Cantiga Santa María, no país de Sol Nascente. Además de obra impresa, estamos tratando de difundir a literatura galega na edición digital. No último libro que compite para Cantiga Santa María vai aparecer como livro eletrónico no ano 2025. O cabo. Para espalhar no Japão a fermosa língua galega, a cultura galícia, trabalhei mais de 30 anos arreo, às vezes dormindo pouco. Sempre contei com a ajuda inestimável de artistas nipoas para interpretar a música e a poesia galega, para fazer cartéis de autos. Sigo a trabalhar, mas agora quero fazer de jeito mais calmado. Há anos que me perguntaram na entrevista por jornal galego, o porquê dessa atração por cultura e língua galegas. Respondi a ele. Os japoneses somos budistas e shintoístas, mientras os galegos são cristianos, e ainda que são religiões muito distintas. Todas compartem a mesma alma. Depois de editar o convite para Cantiga Santa Maria, comecei a pensar nos poetas de Mar de Vigo, por lo que acabo de editar um livrinho, Tres Seguradas de Ria de Vigo, con lineal de profesora Mercedes Bureat, que se acompaña en un CD musical a cargo de Trio Amarus. Otro proyecto que tengo en la mente, traducción de japonesa de poema Mosteiro Samos, que Ramón Cabanillas versifica la historia de este mosteiro, Vieito, grossa de vida monarcal. Fue a derradeira trova a obra de poeta de Fujiñas. Espero que no seja
verdadero labor. Quiero rematar este discurso lembrando, en la década de 80, empecé a pesquisar sobre lengua galega, desde que 89 conocí personalmente los investigadores del Instituto de Lengua Galega da Universidade de Santiago de Compostela. Ao longo de mais 3 décadas, sempre contei com a sua desinteresada colaboração. Estou muito agradecido aos amigos galegos que me animaram a trabalhar sobre a sua língua, que desde há tempo tenho considerado minha. 12 foi do meu amor por galego. Muitas graças por tudo. Viva a sua hermosa língua galega no mundo, tenho dito. Ten a palabra agora o académico Francisco Fernández Rey, que respostará á intervención de Takecazu Asaka. O discurso de Francisco Fernández Rey será tamén, igual que o de Takecazu, distribuído como un agasallo a todos os presentes ao rematar este acto. Francisco Fernández Rey, cando queira. Señor presidente da Academia Galega, señoras e señores académicos, querido Takecazu, autoridades, amigas e amigos. Quero agradecerlle á Academia que me encargase a contestación do discurso de Takecazu Asaka, persoa amiga coa que levo compartidos moitos paseos e xantares en Compostela e en Cambados, e intercambiando un boquiñón de correos sobre os seus proxectos para difundir no Xapón a lingua e a cultura galegas. Con especial atención, seguín o proceso de elaboración e edición de 6 libros seus sobre a figura e a obra de Ramón Cabarillas, sobre o que escribín Cadanseu Limiar. Foron obras que fui publicando desde 2011. E tamén lle prologuei no 95 o vocabulario básico da lingua galega e anos despois as 2 edicións da Nova Gramática Galega. Moito me alegra que este plenario, se celebre neste auditorio da Xuventude de Cambados, onde a Real Academia Galega, en novembro do 2009, honrou a Cabanillas no seu 50º cabodano. En novembro do 2015 celebrou o centenario da publicación do emblemático Vento Maneiro. Ademais, neste mesmo auditorio, púdose gozar de 3 concertos dos 15 organizados por Asaka en Xapón sobre a poesía de Rosalía, de Cabanillas e de outros poetas galegos. O maior de 4 irmáns, Takecazu Asaka naceu e criouse nunha familia labrega da zona rural de Tokio. Para os estudos universitarios, en principio, interesáballe xeografía e historia. O pai quería que fixera dereito. E, finalmente, estudou Economía Internacional en Yokohama, onde se licenciou no 75. Con todo, o que realmente lle debían gustar eran as linguas ibéricas estatais, pois en novembro dese ano veu estudar castelán na Escola Oficial de Idiomas de Madrid e no curso seguinte, de regreso en Tokio, diplomouse en portugués. No 77 volveu a España para realizar un curso de lingüística hispánica para estranxeiros na Complutense de Madrid. E, como acaba de contar, coñeceu 2 galegos que se dirixían a ele en castelán, pero entre eles falaba unha lingua que a Asaka nese momento lle parecía un dialecto do castelán. Daquela sabía da existencia do catalán e do éuscaro, pero non do noso idioma. Despois de asistir a unha conferencia de Manuel Alvar sobre xeolingüística de España e tras a lectura do seu artigo Nuevas consideraciones metodológicas, el gallego en el Alpi, quedoulle claro que o galego era unha lingua. Coñecer a xeografía lingüística hispánica motivou a facer o doutoramento en Filoloxía Románica na Universidade de Osaka, onde se doutorou no 85 cun estudo sobre o infinitivo persoal no galego moderno.
A partir do 87 e ata marzo do 22, foi profesor de gramática española na Universidade Sudayuko de Tokio. Ademais, entre o 2005 e o 2022, impartiu cursos intensivos de lingua galega noutras universidades xaponesas a alumnado dos departamentos de español e de portugués interesado nas linguas minorizadas. E tamén no Conservatorio de Música de Tokio impartiu galego a quen quería vir estudar música a Galicia. A este labor docente hai que engadir as súas clases de lingua e cultura galega no Instituto Cervantes da capital de Xapón. Nun correo recente recoñecíame que non lle gusta o inglés como lingua internacional, pois considera que é a lingua dos negocios, mentres que o galego é dunha minoría en Europa. Detrás da súa escolla pola aprendizaxe desta lingua minorizada, parece que estivese o feito de querer afondar na cultura e a historia dos seus falantes, pois acaba de dicirnos que o seu alumnado xaponés lle explicaba a importancia de coñecer a lingua do pobo galego para entender o seu devir. Encontreime por primeira vez con Asaka, con este embaixador da lingua galega no Xapón, no 19º Congreso Internacional de Lingüística e Filoloxías Románicas que se celebrou na Universidade de Compostelá, e ao que asistiron cerca de 1000 persoas. Para mostrarlle a romanística que Galicia tiña lingua propia e que esta levaba anos sendo estudada, ademais das seccións habituais, nese congreso houve unha dedicada exclusivamente á lingua galega, a que eu presentei 2 relatorios. Ao acabar unha das miñas intervencións, do fondo da sala vin erguerse unha persoa que pola fasquía parecía xaponesa, aproximouse á mesa, tiroume unhas fotos e volveu para o seu asento. No final dunha das xornadas falei con el xunto con Antón Santamarina e Manuel González. Nun galego algo especial, o da Asaka, que aprendera lendo e escoitando cancións na nosa lingua, contounos que era profesor de castelán nunha universidade de Tokio, que levaba anos investigando o noso idioma e que coñecía as novidades literarias de Galaxia. Os 3 animámolo a que no verán seguinte volvese a Compostela como alumno dos cursos de galego para estranxeiros, e así o fixo. Asaka, xa se dixo aquí, viviu de ensinar castelán como segunda lingua estranxeira durante 35 anos, pero a súa paixón foi e segue ser a lingua e a cultura galegas, pois leva estudándoas 40 anos, traducindo ao xaponés poetas medievais e modernos e difundindo a nosa poesía a través da música. No 93 declaraba que o único que sabía de Galicia era que ata aquí peregrinaban os católicos europeos e que, como moitos estranxeiros, non imaginaba que en España houbese un lugar con pouco sol e escaso interese polas corridas de touros. Descubrira nesta terra, e así o expresou, un país distinto e consideraba que o galego estaba nunha situación de inferioridade, verbo do castelán, por causas políticas e económicas. Anos despois, confesou que sentía Galicia como a súa segunda casa e que cando está en Xapón sente morriña. Nas nosas paisaxes naturais encontrou semellanzas coas do norte de Xapón, pois ambas comparten rías na costa e montes, rías, ríos, balnearios e verde no interior. Trátase, o norte de Xapón, dunha zona que Asaka coñece moi ben por ser o escenario onde practicou alpinismo na súa mocidade. Cabe preguntarse ata que punto a súa identificación coa natureza tamén puido contribuir a espertar o interese pola nosa lingua. Afeito á hiperconectividade de Tokio, moverse por Galicia para el mantén un algo de odisea no século XXI e parécelle unha auténtica fazaña atravesar o noso país en transporte público. Aínda así, durante anos, non deixou de acudir á alta montaña luguesa, a San Martín de Suarna, na Fonsagrada, aldea natal de Antón Santamarina, onde gozaba de praceres imposibles en Tokio, como escoitar o canto dos paxaros e o rumor do vento, ou a amabilidade dos veráns na serra. A parte desta tranquilidade, en palabras súas, en sitios como San Martín de Suarna, onde se escoita o galego puro e non o chapurrado das cidades.
Vemos aquí de novo como se entrelaza o seu gusto polas paisaxes naturais e lingüísticas, e non parece insensato concluir que foi a observación demorada de ambas o que máis adianto levaría a escribir un artigo sobre a fala desa aldea. Durante anos veu directamente de Toquio a Compostela, pero nunca deixou de visitar, como xa o dixo, non deixou de visitar Cambados para pasear ou por motivos gastronómicos. Sobre as comidas que lle gorentaban, deixaba constancia no 2013 na coda, no final, da cantata Ramón Cabanillas. O que pasa que está en xaponés, esa coda. Eu pedinlle que me traducira, por iso sei que bares e que comidas lle gustan daqui. Desde que no ano 2010 se dedicou en profundidade a analizar e traducir este autor, aproveitou lecer en Cambados e no Salnés para estudar a geada cambadesa e publicar unhas notas sobre a fala da Illa da Arousa despois da experiencia de vivir uns días nela. Habitual dos nosos veráns, non visitou Galicia no ano do 2018 polo falecemento da súa muller Mariyuko. Pero no Nadal dese ano, co seu único fillo, Giro, de 18 anos, veu directamente á Vila do Albariño para se albergar en un establecemento da Ribeira de Fefiñáns, onde os ergueren podían ver na boca da ría a sálvora cantada por Cabanillas, a illa encantada de rochedos de coral, esmeralda verdegalla, o resplendor do luar. A illa, que, según Cabanillas, vela o sono do rei Arturo, que repousa no sartego aberto polo ferro de Celta. Pai e fillo estiveron en Cambados eses días, que eran uns días de moita tristeza, pois estaba recente o fundimento do barco de Cerco sen querer dous. O 24 de decembro celebraron connosco o solsticio de inverno con marisco da ría e con caldeirada de bacallau con coliflor. Como se ceou sempre esa noite na casa de meus pais e nas casas mariñeiras de Fefiñáns. Verbo o seu primeiro contacto co galego no limiar da revista Enormic Bang do ano 2018, que edita a Coordinadora de Equipos de Dinamización Lingüística do Salnés, a SAC explicaba o seu interese dende o comezo por tres fenómenos lingüísticos do noso idioma: a geada, o pronome de solidariedade e o infinitivo conxugado. Sobre eles e outros temas de morfoloxía e sintaxe do galego actual, escribiu unha serie de artigos, casi todos en xaponés, varios cun resumo final en galego, que poucos anos despois conformarían algún dos esteos da súa gramática do galego moderno. A primeira para xaponeses. Era o ano 93. A súa preocupación polo léxico e a fraseoloxía reflectiuna no 94 na Guía de Conversación en Galego, a primeira para falantes xaponeses, e no mencionado Vocabulario Básico, onde cada forma galega se acompaña da correspondente castelá e xaponesa. Anos despois tratou a interferencia léxica do castelán no galego e a adaptación dos castelanismos. A estes traballos sobre a lingua hai que sumar o de coordinación cun colega da Universidade de Kyoto dun volume en que romanistas xaponeses e españois e xaponeses estudosos do éuscaro analizaron a situación de todas as linguas ibéricas. A SAC encargouse das entradas galego e asturiano e anos máis tarde ocupouse do galego extremeiro, en particular do falado no Eonavia de Asturias. Como docente, no 1992, e só ese ano, na universidade en que era profesor de castelán, deu clase de literatura galega como materia. Falou do García Lorca en galego, dos cantares gallegos de Rosalía e dos queixumes dos pinos de Pondal. No ano seguinte, editou a versión xaponesa de 4 dos 6 poemas en galego de Lorca e, posteriormente, como nos acaba de contar, irán aparecendo as traducións de Rosalía, Cabanillas, Novoneira e as dos poetas medievais, Martín Codás, Afonso X, Mendiño e Joan de Cangas. Recentemente, hai unhas semanas, apareceu en xaponés os haikus do libro de Esperanza Mariño, A pousa da libélula. Cando no 2011 publicou os cantares gallegos de Rosalía e lle preguntaban se pensaba verter ao xaponés follas novas en las orillas del Sar, declarou: "De momento, non me movo interese pola obra escrita en castelán de Rosalía. Agora non estou a pensar en traducir follas novas ao xaponés, nin tampouco eu mesmo teño ningunha técnica impecable como traductor.
Penso que traducir é unha obra de arte. Eu non son artista, senón filólogo. Pero a mí interésame moito Conto da miña terra, de R.C. Iniciais que, sen dúbida, corresponden a Rosalía de Castro. Vou intentar verter este contiño ao xaponés coa axuda da profesora Ríos Panise. A pesar desto, no 2018, mentres atravesaba eses momentos persoais tan complicados a que se acaba de referir, a enfermidade e a morte da muller, rematou e deu ao prelo unha escolma ampla e moi representativa das 5 seccións das follas novas rosalianas, en que a saca, como escribiu Anxo Angueira no limiar, co seu amor por Rosalía e por Galicia, leva hoxe estas follas novas reboando do galego ao xaponés, dos campos atlánticos fisterráns e crepusculares de Galicia, os camiños e prados e bosques das extremas orientais e asiáticas onde nace todos os días o Xapón. Estas liñas do académico de Manselle permítenme incidir de novo no vencello da Saca coa paisaxe natural. Polo que me ten contado, un dos autores xaponeses que máis admira é Kihachi Ozaki, alpinista como foi el de novo, porque a través da súa poesía pode sentir a natureza. Nos versos de Ozaki adquiren un indiscutible protagonismo o monte, o ceo, a nube, o campo, a árbore e a flor, como se aprecia no poemario Ceo e Árbores. Na conversa constante entre a voz poética e a natureza que se advirte neste libro de Ozaki, posiblemente este o xerme da súa emoción cando leu Os eidos de Novoneira e antes algúns poemas de Rosalía e de Cabanillas. Outro dos seus referentes no eido da poesía é Toson Shimasaki, poeta que comezou como poeta romántico e acabou sendo un dos maiores propoñentes do naturalismo xaponés. A súa obra O primeiro amor gardaría algunhas semellanzas coa Rosa de Cenfollas de Cabanillas, que a Saca traduciu no 2019, despois de editar, como xa dixo, unha escolma do Bate Cambadés en cantata Ramón Cabanillas. Levado pola súa curiosidade e na liña dos anteriores traballos, a Saca traduciu versos doutros poemas de Cabanillas no artigo titulado O paseíño arelado do poeta Ramón Cabanillas, onde trata das placas e monumentos ao poeta que hai en Cambados e noutros lugares, e tamén da paisaxe, tanto a que miran como a que proxetan os seus ollos, a decir do novo académico de honra. E a maiores, o ano pasado, na revista Umia, publicou un texto onde reflexionaba sobre a influencia da arte xaponesa na cuberta de Castelao da segunda edición de Vento Mareiro de Cabanillas, de edición do ano 21, que me permitiu repensar a miña idea de cal era o vento representado por Castelao nesa cuberta. Criei-me entre xente para que o vento mareiro, ou mareiro, é unha brisa maina e agarimosa que ven do costado do noroeste da ría, do Barbanza, ás veces do suroeste de Sálvora, no final da primavera e no verán, nestes momentos, do mediodía a tardiña baixa. Onte, despois da 1:30, refrescou aquí moito, pero non antes. Era o mareiro. Porén, para a xente do mar de Rianxo, de onde era Castelao, o vento mareiro é unha brisa suave que sopra de calquera parte, o que permite un mellor navegar, mentres que en Rianxo o vento do mar sopra do sur e trae temporal e chuvia. Sempre pensei que nesa cuberta Castelao representaba o vento do mar rianxeiro e non o noso vento mareiro, o de Cambados. A Saca chegou á conclusión de que Castelao debeu inspirarse na obra de Hokusai Kazushika, un dos maiores expoñentes da arte da estampa xaponesa, coñecida como ukiyo-e, que pintou de xeito morreal o vento sen que se vexa. Katsushika é autor dunha serie de 36 grabados con paisaxes do Monte Fuji. Dela forma parte a xilografía Sunshu Ejiri, datada alrededor de 1830. Nese grabado, en primeiro plano vense dúas árbores inclinadas cara á dereita, das que van caendo follas, e 4 das persoas que avanzan por un camiño retorto, rodeado dun pantano, son sorprendidas por un inesperado refacho. E no fondo érguese o Monte Fuji, debuxado co contorno dunha súa liña. Pois ben, a cuberta do vento mareiro de Cabanillas que fixo Castelao
ten unha composición semellante a desa xilografía de Katsushika. Aparecen dous piñeiros tamén virados á dereita, cunhas polas moi parecidas ás das árbores do prolífico gravador. Vai un mariñeiro maior con roupa azul, seguramente de tea de Mahó, que vai camiñando pola praia. Un forte vento intúese nas árbores e nas ondas do mar que rompen na mallante, e o ceo e o mar teñen unha tonalidade escura entre azul e gris. É máis ben un tempo de outono. Nunha entrevista de hai casi 20 anos, á pregunta de que temos en común galegos e xaponeses, Asaka contestou: creo que nada. Os xaponeses que veñen aquí, un montón deles, fan tamén o Camiño de Santiago e van ao Hostal dos Reis Católicos, pero en autobús. E con retranca comentaríame que tamén o novo emperador de Xapón fixera o Camiño de Santiago, pero que só andara 100 metros. Vendo que no seu país o que se coñecía de Galicia era pouco máis que o Camiño Xacobeo e a marca Zara, para intentar difundir ali a realidade sociocultural galega, tivo a feliz idea de publicar íntegramente en xaponés unha monografía sobre cultura, economía e historia de Galicia, que inclúe un apartado sobre a historia do Camiño de Santiago. Tal vez non sexa desatinado buscar algún tipo de relación entre o afán divulgativo da cultura de noso que atesoura Asaka e a súa afección pola música clásica e pola música galega tradicional. A favor desta hipótese, pódese argumentar que o seu gusto por esas músicas agromou na terra fértil dun tipo de canción tradicional xaponesa que escoitaba cando era neno. Coñecida como miño, naceu de xeito natural nas comunidades mariñeiras, labregas e montañesas, como reflexo e prolongación da vida cotiá en cada unha delas. Interpretados, os miños, por unha ou por varias persoas, ás veces poden acompañarse de instrumentos. Os miños de traballo daban conta dos labores do campo e do mar, mentres que os máis modernos semella que reconstruen aquelas vidas cun aquel de tempos idos e paraíso perdido. Na súa orixen eran cantos da xente común, non de profesionais, transmitidos oralmente, que a comenzos do século XX acabaron acadando moito éxito cando se introduciu o yokobue, a flauta de bambú. De acordo coa graduada en estudos de Asia Oriental, Ainhoa Llanes Casimiro, a oración miño wako koro no furosato define a perfección o significado de miño. Esta expresión xaponesa moitas veces invértese. En lugar de traducila como a canción popular é a cidade natal do corazón, escóitase a canción popular é o corazón da cidade natal. Nela áchase aquel carácter popular, o que, segundo Llanes, se refería a Hughes, que é o lugar de nacemento onde permanece o corazón da persoa. Este investigador, Hughes, exemplifica a súa teoría falando da segunda xeración que habita en Tokio, pero que segue considerando o seu lugar de orixe a aldea, ou vila rural onde viven os pais, os avós ou os parentes. Coido que moita xente de Galicia pode recoñecerse nestas palabras. Como el mesmo puxo de manifesto, é un amante da música tradicional galega e tamén da medieval, a que chegou a través de grupos e cantantes que son referentes desde hai moito. Confésase, en algunha entrevista, seguidor de Milladoiro. Foi aos concertos que deu en Xapón Milladoiro. De Fuxen os ventos, de Carlos Núñez, de Rodrigo Romaní, de Uxía e de Luar na Lubre. De Luar na Lubre traduciu 4 ou 5 CDs a principios deste milenio, na época de Rosa Cedrón. Eu conocía, escaneoume algún texto, pero onte agasalloume con 3 deses CDs editados en Xapón e traducidos por el, todos os textos. Poide que a música tradicional e a Galicia non urbana lle recorda o toque rural en que naceu e se criou, pois son moitos os xaponeses que consideran que o miño afecta profundamente o seu ser, porque lles evoca a saudade da infancia e das familias. A de Asaka, como xa dixen no comezo, foi familia labrega. En algunha ocasión contoume que os seus avós,
labregos, lle narraban lendas e contos populares e co seu pai, acompañándose da fraita de bambú, interpretaba miños do norte de Xapón na festa da colleita, que se celebraba no equinoccio do outono e agora no segundo sábado de setembro, no templo xintoísta Akagi. Eran contos populares da colleita do arroz e cancións festivas do século XIX. O seu amor pola música galega tradicional e polo miño vese claramente na súa decisión de crear o ciclo de música e poesía galega en Xapón. En Kawasaki, cerca de Tokio, o 18 de abril de 2009, tivo lugar o primeiro acto poético musical. Acababan de aparecer os cantares gallegos en xaponés, polo que ese ano Rosalía de Castro foi o tema central. Asaki impartiu a conferencia Rexurdimento galego e Rosalía, e as citadas Miko Haga e Rika Nishikawa interpretaron 5 poemas dos cantares. Nese ano 2009, en Cambados, estabas a celebrar o ano Cabanillas, polo que na sesión de Kawasaki el deu a maiores a conferencia O viño galego, o albariño e o ribeiro. E traduciu para ese acto Camiño longo, que Mico cantou en galego e Rika interpretou o piano con música do turolense Antón García Abril. A segunda edición dese ciclo foi algo máis que un acto poético musical. No 2010, ao longo de 6 meses, a Universidade Gakushuin de Tokio acolleu relatores que disertaron sobre música, arte, arquitectura, gastronomía e o Camiño de Santiago. A Saca tratou a lingua e literatura medieval e moderna e preparou o concerto Canta a Galicia en homenaxe a Rosalía Cabanillas e outros poetas nosos. A edición do 2012 constou de tres sesións que se celebraron na sede do Instituto Cervantes de Tokio. Unha sobre música tradicional, outra sobre música medieval e a terceira sobre poemas modernos musicados. Neste ciclo, igual que nos demais, repartiuse un libreto con cantares en galego e en xaponés, que el traducía. O acto poético musical do 24 de novembro de 2013 trasladouse á cidade de Yokohama e adicóuselle íntegramente ao poeta cambadés. Contou coa interpretación polas mesmas artistas das composicións que aparecen na cantata Ramón Cabanillas, que se editara ese mesmo ano. E o libro, o que se referiu tamén antes, ten unha cuberta moi galega, pero co prisma xaponés. A cuberta do libro, téndelo nese texto que se vos dou, é un prato de sargadelos e nel, no medio, aparecen flores de toxo. O recamo publicitario dese acto sobre Cabanillas foron versións caligráficas dos poemas Camiño longo e Foliada, de Bento Mareiro. O soño da Saca era facer en Cambados ese concerto, e o soño fíxose realidade o 6 de agosto de 2014 neste auditorio de Xuventude, onde pudemos escutar a Mico e a Rika. Despois de editar o Cancioneiro amoroso de Cabanillas, a Saca programou para o 2020 o concerto homenaxe a Rosa de Cenfollas. Quería que se celebrase a finais de marzo en Yokohama e o 25 de abril na Praza de Fefiñáns, corazón de pedra do Cambados monumental. Pero a pandemia impediu eses concertos. Na cidade xaponesa púdose celebrar o 22 de novembro do 2020, mentres que en Cambados celebrouse hai 3 anos. Os temas seleccionados eran cancións con textos do Cancioneiro de Cabanillas, Cancioneiro amoroso, e de outros poemarios del, e tamén Mallolongo de Rosalía e María Soliña de Celso Emilio. No concerto sobre a Rosa de Cenfollas que deu en Yokohama, para contextualizalo, para darlles información aos xaponeses de Cambados e da obra de Cabanillas, impartiu a conferencia o poeta arelado Ramón Cabanillas e Cambados. El presentou unha serie de diapositivas. A primeira era a Península Ibérica, ali aparecía un corazón vermello e ao lado a palabra Cambados. Despois aparecían paisaxes do mar, o sea, o lago Cambadés, como se chama Cabanillas, un día de calma borrada, sin vento ningún, un solpor, paisaxes agrarias, que eran fotos tomadas do barrio da Pastora, campos de leiras de miño e leiras de parras de albariño. Despois, a Torre de San Sadurniño, cos versos en galego e xaponés de Cabanillas, ti caes pedriña a pedriña e ilusión e ilusión.
Tamén lles presentou pois, as botellas de viño Martín Codas, de Vento Mareiro, a cuberta esa de Castelao e o grabado xaponés no que se inspirou, e xa como ramo o epitafio de Cabanillas en Bonaval, coa versión galega e xaponesa. Sobre a acollida destes actos musicais e poéticos en Xapón e en Cambados, nunha entrevista que lle fixeron, a Saka aclaraba con humor. Os públicos xaponeses non entenden a letra, pero gústalles moita música. Aos galegos simplemente lle resulta moi curioso escoitarnos falar galego. Creo que por iso aplauden. Debo xa rematar. Cun apartado que titulei A amable intransixencia dun activista da lingua. Sen contar cun centro de estudos galegos en Toquio, resulta admirable o que a Saka leva feito en Xapón por Galicia. E cando está entre nós, non hai fendas no seu compromiso co idioma. Da responsabilidade que amosa cara a nosa lingua, fun testemunha xa a comezos da década do 90, cando el era alumno dos cursos de galego para estranxeiros, vin varias veces, como co seu sorriso oriental e con moita fineza, recriminaba compañeiros e compañeiras por falar en castelán e non na lingua que viñan a aprender. Pouco despois, na rúa do Príncipe de Fefiñáns, aquí ven, baixando cara ao parador, paroume unha restauradora que con cara de abrallo e a vez de admiración pasaron 30 anos e conservo ben a súa expresión. Arrimouse a min e comentoume que fora xantar ao seu restaurante un xaponés que lle dixo que me coñecía. Pedillo a carta en galego, que non a tiña, e rogoulle que lle falase en galego. Eso foi no ano 93. A súa amable intransixencia no uso do idioma propio de Galicia vivina tamén no ano 2014 en Cambados, un día da festa do Albariño. A Saka estivera no Paseo da Calzada conversando coas mariscadoras de Guimatur, elas e el en galego. A seguir, achegámonos á caseta do lado, que era a da adega Martín Codas, onde el lles falaba en galego ás dúas mozas que atendían, pero elas respondíanlles sempre en castelán. Eu calaba, realmente eu fervía por dentro. Eu fervía, pero calaba. E pensaba nos prexuízos arraigados sobre a lingua propia. E tamén pensaba nun premio recente polo uso do galego que moi merecidamente lle deran había pouco, a esa adega cambadesa. Cando remataron a conversa, pregunteilles se crían que a persoa que acababan de falar era española e se non se decataran que el só empregara o galego, mentras elas só usaban o castelán. Unha baixou a cabeza, a outra mirou para min e dixo sí. E marchamos. No 2017, esta academia nomeou un académico correspondente do que se sentiu sempre moi orgulloso. En Cambados, a súa dedicación á obra de Ramón Cabanillas e á cultura galega foi recoñecida no 2019, primeiro coa entrega do 16º Premio Ramón Cabanillas, que leva o nome do poeta, e despois coa Folla de Ouro do Albariño. Hoxe, o nomealo académico de honra, esta institución agradece de novo a entrega á causa de Galicia deste xaponés, fillo e neto de labregos do Toquio rural, e recoñece o seu labor incansable na defensa da lingua e da cultura da súa segunda patria. Amigo Taque, ou Taquiño, como queres que chamemos os amigos, beizón por levar esa metade da túa vida dando a coñecer Galicia en Xapón e por usares sempre de xeito natural o galego cando estás entre nós. Hai moito tempo que simbolizas a forza que ven de lonxe, de ben lonxe no teu caso. Arelo que continúes a túa andaina pola obra de Cabanillas e de outros autores galegos e que o teu proxecto de traducción do poemario Samos axiña sexa unha realidade. Desde hai un boquiñón de anos, contas coa gratitude e coa agarimo da xente que soñamos unha Galicia liberada, coa lingua e coa cultura galegas plenamente normalizadas. Benvido, irmán, a esta academia que se honra coa túa incorporación. Saúde e patria da lingua.
Moitas gracias, Francisco Fernández Rei. E como presidente agora chamo ao centro da tribuna a Takecazu Asaka para facerlle entrega do diploma e da medalla distintiva da corporación. Pois ata aquí o acto, e antes de pasar aos agradecementos eu quería decir unhas palabras de cariño para quen nos honra, neste caso a Takecazu Asaka. Se tivésemos que poñer titulares as intervencións de Takecazu e de Francisco Fernández Rei, teríamos que falar, sen dúbida, de amizade, crónica dunha bella, fermosa e vizosa, fértil amizade. Amizade entre eles e amizade, sobre todo, con Galicia, ca nosa lingua e coa nosa cultura. Amizade, lealdade intensa e xenerosa, avivada no tempo dende hai máis de 30 anos, que se concreta en traballos e relacións que tivemos ocasión de repasar. É unha honra, unha alegría grande recibir na Real Academia Galega a Takecazu Asaka como académico de honra, embaixador de noso nas arredadas terras do Xapón. É unha honra recibir anualmente a súa visita desde aqueles primeiros días do ano 1989. É unha honra e un orgullo grande poder presumir do seu traballo e da súa presenza naquelas extremas do mundo onde a nosa cultura interesa e da súa man fai sementeira. Benzóns, grazas, Takecazu. Non podíamos escoller mellor sitio para esta celebración que a vila de Cambados, a patria primeira de Ramón Cabanillas, a quen o profesor Asaka leva anos dedicando a atención. O noso agradecemento a Cambados na persoa do seu alcalde e da súa corporación, e o noso agradecemento ao compañeiro de corporación Francisco Fernández Rei, que tanta dedicación e afecto puxo neste acto. Nos dous relatorios fíxose referencia a algo que quixéramos subliñar, a importancia de abrir portas para a relación exterior. O amor aliméntase de relacións e coñecementos. Unha das experiencias das que máis orgullosa se sente a Academia son os cursos de lingua e cultura galegas para estranxeiros, agora Galegos en Fronteiras, que dende o ano 1988 realizamos xunto co Instituto da Lingua Galega da Universidade de Santiago de Compostela. Neses cursos, que continúan celebrándose, fortaleceuse a relación entre o profesor Asaka e a cultura galega, que son tamén relacións persoais que hai que saber cultivar.
E quen di, Takecazu Asaka pode dicir de tantos autores e autoras, profesores e profesoras, investigadores, amigos e amigas da nosa lingua que levan noticia dela e da nosa cultura polo mundo adiante, principalmente polas universidades do mundo. Eles e elas son tamén Galicia. A eles e a elas debemos cariño e recoñecemento que en parte personificamos hoxe na figura de Takecazu Asaka. Recibir o profesor Asaka nesta casa é agasañarnos a nós mesmos. Subliñamos outros académicos de honra que o precederon na mesma liña e na mesma vocación. Os máis recentes, Catherine Marsh, a nosa embaixadora nos Estados Unidos de América, María Rosa Lojo, a nosa embaixadora na Argentina, Carlos Alberto Zubillaga no Uruguai, Nélida Piñón no Brasil, que hai pouco que nos deixou, desgraciadamente, Marina Mayoral, John Rutherford, Giuseppe Tabani ou Giulia Lanciani, por citar os máis próximos ou os máis recentes. A eles e a unha longa e moi honrosa nómina que non é agora momento de reproducir, únese o profesor e amigo Takecazu. Moitas gracias por tanta constancia, por tanta xenerosidade, dedicación e agarimo. Temos un agasallo final e antes dele eu quería salientar os agradecementos da Academia. Das miñas anteriores palabras quise salientar ao Concello de Cambados para podermos celebrar esta sesión plenaria. Moitas gracias, señor alcalde Samuel Lago, moitas gracias, señor concelleiro de Cultura Liso González, moitas grazas aos demais membros da corporación e antes, ademais, tivemos ocasión de visitar e de ser agasaídos tamén e asinamos no libro de honra do Concello na Casa Museo Ramón Cabanillas. Agradecemos tamén a presencia do secretario xeral de Lingua, Valentín García Gómez, que está connosco, de Daniel Castro García, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, de Paloma Castro Rei, do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia. Agradecemos tamén moi especialmente a Marcos Guisasola Padín, en representación da Deputación de Pontevedra, que colabora connosco moi estreitamente, que tamén participa no financiamento deste acto. De Fátima Abal, que foi alcaldesa desta vila na anterior legislatura. Da familia de Ramón Cabanillas, que hoxe nos acompaña, e que personalizamos nos seus netos, Pitusa, Ana e Salustiano Vidal Cabanillas, e en María Luisa Botana Cabanillas e Marita Álvarez, viúva de Antonio Botana Cabanillas. Agradecementos para Xosé Manuel Soutullo, que tamén foi citado aquí, director da Fundación Penzol e da Editorial Galaxia, e da veciñanza toda de Cambados e da contorna que nos acompañan. Tamén das amizades de Takecazu Asaka. Agradecemos a colaboración tamén do streaming para poder retransmitir en directo este acto, como se fan sempre que podemos todos os actos da Academia, e a María Xesús e Carolina da Organización de Xordos de Galicia, que tamén colaboran connosco sempre na lingua galega de signos. Agasallaremos cun volumen en que se recollen os discursos de Takecazu Asaka e Francisco Fernández de Rei, pero non queremos rematar sen un cariño especial e un agradecemento especial a dúas artistas, a dúas músicas que nos acompañan. Miho Haga, soprano, e Kazumi Ogura, ao piano, que si teñen a bondade e a xerosidade
Miho Haga, soprano, e Kazumi Ogura, no piano, non sei se está ben pronunciado, pero, bueno, eu con todo cariño o fago, van interpretar 5 temas. O cantar do que se alexa, do evento Mareiro, de Ramón Cabanillas, con música de Manuel Blancafort, María Soliña, o texto de Celso Emilio Ferreiro, con música de Antón García Abril, Aureana do Sil, da Rosa de Cen Follas, tamén de Ramón Cabanillas, con música de Frédéric Mompou, O corazón bolboreta que voas, do poemario No Desterro, Ramón Cabanillas, con música de Juan Durán, e para rematar ese camiño longo de Vento Mareiro do ano 1915, texto de Ramón Cabanillas e música de Antón García Abril. Miho Haga, Kazumi Ogura, cando queirades.
todos tomarte cangas, aceros y costraguillo. Ay, que solidea que dace. Maria solidea.
fugir, non podes fugir, servando colores, as rosas un anino, miraci passar, fai de conta che vece Lulu, che te devo, fai de conta che vece Lulu, che chiede che va. Corazón, polvoreta, que vos sobre rosas de pecho jardín. Polvoreta, e de paludi que subas e baixes, non podes fugir. Caminho lungo, caminho da minha vida, escuro e triste de noite, e triste escuro de dia. Caminho lungo da minha vida, caminho lungo da minha vida. Perida, torta, enduras lajes aberta, rodeada de tuyos, cremada por las rameras. Perida, torta, ¿que dónde me llevas? Perida, torta, ¿que dónde me llevas? Caminho lungo, a choiva neve silvas, encherme de friosce, cobre-me de feridas. Caminho lungo da minha vida, caminho longo da minha vida. Perida fonda, de fontes tristes en agua, sin carvalhos quieren sombra, lentosas quieren posada. Perida fonda, que cando acabas, perida fonda, que cando acabas.
noite e triste escuro de dia, caminho longo da minha vida, caminho longo da minha vida. A voces para non volver ao micrófono, agora sí levantamos a sesión.